Ola, son Vanessa, son natural de Ferrol, actualmente vivo en Mugardos e teño 31 anos. Nestes próximos días vou renovar os meus votos con Javier. Ola, eu chamome Javier, son natural de Muxía, teño 34 anos e nuns días voume voltar a casar ca muller da miña vida. O destino puxo a Javier no meu camiño. Eu creo que cando coñeces a persona coa que estás destinado a compartir a túa vida, hai algo dentro de ti que te brota e sabes perfectamente que ela. Vanessa apareceu como un furacán na miña vida. Chegou para revolucionarme completamente. Nervio, velocidade... Javi é máis relajado, máis tranquilo. O sea, te imaginas traballar e vivir, o sea, todo o tempo o mismo que a mesma persoa. Eu Casamos aos poucos meses de coñecernos, Daquela, a vida nos sorría. pero pronto apareceron os problemas. Todo se truncou, todo foi costa abaixo. Tuvemos que empezar a vender todo o que tiñamos a man, todo o que habíamos loitado por ter, por terra. Quedamos sin un peso e tivemos que comezar de novo. venderon todo, viñeron sin nada. Mira que foron ganar. Grazas ao noso amor conseguimos superar todos os nosos problemas. E agora, máis namorados que nunca, imos casar. Pero cunha boda como a nós, diferente e con moito, moito amor. Casar de novo con Javi significa para min pois fortalecer un pouco máis a relación que temos actualmente, porque un todos xuntos, vai seguir sendo un todos xuntos, pero reafirmándonos de novo en algo que decidimos fai 5 anos. Pois nos coñecemos o día de Reyes, no ensaio da orquesta na que traballábamos xuntos. Eu cheguei, entrei pola porta e me encontrei cantando. Eu o primeiro que pensei foi que tería novio. Xa máis creín que ela iba a querer nada comigo. Despois de terminar o ensaio, fomos todos os compañeiros a tomar algo. E non me facía caso. Non me daba de conta. El tiña planes cuns amigos para ir a cenar. Eu lle dixen, Javi, lévame contigo. El me dixo que non podía levarme, que iba cos amigos. Eu non podía chegar ali de sorpresa nunha reunión de amigos e tal. Mira, traigo aquí. Bueno, pois destino caprichoso ou os amigos moi malas personas e lle cancelaron a cena. Entón lle cancelaron a cena, entonces quedou coa rubia. E bueno, fluiu o amor. Fluiu o amor, as maripositas. Unha cosa llevou a la outra e... Bueno, unha maravilla. O día siguiente nos volvemos a ver por motivos de traballo e inmediatamente a invitei a vir á miña casa da aldea. Pasamos ali a fin de semana e depois de pasar esa fin de semana xa collín os bártulos todos a carretera de Viles Parteixo a vivir con ela. E aí está. Bueno, eu tiña claro que Vanessa iba a ser a miña muller porque ela desde o minuto cero me tratou como nadie, non? Había algo dentro de min que me decía que era o home correcto. Premonición, destino, non sei como definilo, pero sentía algo especial. Se chama magia. Aos 3 meses lle pedín matrimonio, un día salindo dun ensaio da orquestra, ela dixo, vamos ao bingo. Entón estábamos ali xogando e tal, eu lle escribín así nun cartón por atrás. Queres casar comigo? E dei o cartón, ela cando viu, mirou así para mí, pero de verdad. Eu pensei que estaba de broma, non me parecía todo un pouco precipitado, pero bueno, a mí me agradou que el pensase eso de mí, non? Que quisese casarse comigo, me facía sentir importante. Ela inmediatamente me preguntou, cando quererías casarte? E lle dixen, o 22 de outubro, que é o meu cumpleanos. Ela, o 22? Ela, vale, pues vale. logo se casaron, Casamos aos 6 meses da pedida de man. A organización da boda foi todo unha locura, porque claro, entre todo o traballo que tiñamos, imagínate. Pero bueno, o día da miña boda foi algo espectacular. Unha boda moi bonita, moi bonita.
A min, Vanessa, que me fai sentir? A min me fai sentir todo. Alegría, amor, de todo, de todo. É un mar de sentimentos e de sensacións, claro que sí. É o motor da miña vida, me fai sentir a muller máis especial do mundo, como nunca nadie me fixo sentir, bueno, non o cambiaría por nada. Eu son unha persona moi sentimental, a xente ten unha imaxe de min moi dura, dunha chica moi dura, e é todo unha coraza que non deixo que a xente me faga daño, simplemente eso. Eu sempre a defino como un Ferrari, non? Unha persoa moi extrovertida. Nervio, velocidade. Teño moitísimas enerxías e me gusta facer de todo, me encanta facer de todo. Un Ferrari hai que cuidalo, un Ferrari é moi bonito. É guapa, é. É guapa e ten moi bo tipo. Vai sempre moi exuberante. Eu son cantante e modelo. Empecé no mundo das orquestas, estaba nun karaoke en Santiago e había un xefe de orquesta e un cantante que me escoitaron cantar e me dixeron que eres traballar nas orquestas. E eu dixen, tú están tolos ou non sei. E así empecé. O mellor do meu traballo é a satisfacción de ver a xente disfrutar, de vela, aunque seña por un ratiño feliz, e desde logo o que mellor se pode levar para casa. Actualmente traballo no dúo Carpe Diem xunto co meu home, con Javier. Bueno, pois eso, decidimos montar un dúo os dous e vimos traballar en orquestas, pero agora decidimos montarlo con o noso propio negocio. Eu son cantante dende fai 12, 13 anos. A música leva no corazón xa. O meu avó cantaba moi ben, meu pai cantaba moi ben. Moi bo bailador, canta ben, baila ben, gusta de ir ben. Empecé de camareiro, que é unha profesión que me gusta moito, e acabei de cantante. O meu look nas orquestas é algo diferente ao meu look cotidiano. Cando vai vestida de calle vai normal, como podemos ir os demais. Pero a hora de actuar, sí. Sí, a pioneira en orquestas salir en culote sujetador, creo que fun eu. Era moi criticada, pero bueno, a mí nunca me importou. A miña mentalidade é que hai que enseñar nesta vida, porque lo que se van a comer os gusanos, que os disfruten os humanos. Estamos aquí na Taberna do Porto, en Ares, e nada, dentro dun momentiño empezará a nosa actuación. No dúo repartimos as labores. Eu son a cabeza pensante, digamos. Ele é a cabeza ejecutante. Eu ocúpome máis a hora da montaxe, de colocar as cousas, o sonido, non sei que, os cables. Eu son a que discurre pois os temas do repertorio, como se vai facer, e como ten que vestirse, como vamos ir acordes un ao outro. Hola, Pai, que tal? Está todo montado xa? Sí, xa está todo preparado, xa podemos probar sin problema nenhum. Entón vamos probar o sonido que nada empezamos a actuación, che parece? Veña, vamos a ver. Si te vas, esta noche si te vas, dejarás hasta el último beso. Si te vas, por las dudas, si te vas. De 24 horas que ten o día, 27 con ela. Si é para premio, porque traballar e convivir todos xuntos, todo o día xuntos. Para min é bo porque
Eu iba con unhas condicións que non se cumpliron, me engañaron, tratáronme mal, e, bueno, a verdad que foi moi duro, porque foi un golpe a nivel personal. Todo o que tiñamos a man, todo o que habíamos loitado por ter, por terra. 3 anos de traballo quedaron ali en meses. Todo o que puderamos vender, que pudese darnos algo de cartos co que poder pagar, pois era fundamental para... Había que sobrevivir, subsistir. Ainda recordalo é moi duro. Foi unha etapa moi mala, moi mala, moi mala. Chegamos a un punto que a familia nos dice: mira, eu creo que aí non estás pintando nada e tedes que volver. Non podían seguir ali. Sí, a familia sempre nos axudou, gracias que nos axudou, porque senón a día de hoxe non sei que huéramos feito. Hemos acabado coa auga ao cuello. Había tan especial que non sei. É como se vise a miña historia desde fora, non? É como unha película, vivo unha película a diario con él. Porque é a historia máis bonita, o sea, non hai... A nosa renovación de votos, teño que dicir que non vai ser como eu quero, Vai ser ao gusto de Vanessa, a boda, evidentemente. A boda se fai ao meu gusto, como todo. Eu creo que quen manda é Vanessa. Bueno, pois que máis dá que gane Vanessa que el? Se son os dous parexa, pois unhas veces hai que ganar e outras perder. Hola, Ginés, que tal? Hola, Vane, que tal? Estamos na taberna do Porto, aquí en Ares, que viñemos aquí a falar pois da boda, como vamos a organizar o tema da comida. O tema do banquete, como preferides que sexa? Pincho, de pé, sentados... A ver, nos queríamos algo moi íntimo, de feito vamos ter moi poquiños invitados, moi pouca xente que nos acompañe, porque queremos algo, eso, moi personal. Entonces nos gustaría pois pinchos de pé, pero que estuvesen algún asento habilitado tamén para conversar ou para bater así algo íntimo, algo moi personal. Eu se vai a pasar pola mente a opción de que na pasarela aquí dos barcos tamén facer unha boda exterior, non sei se sería posible. Sí, todo miralo, non hai problema. Simplemente a ceremonia despois o que sería a celebración dentro, aquí arriba. Pero se nos acompañase o tempo, a mí me parecería moi espectacular aí fora. Ela, cousas que nadie fai. Algo diferente, algo como eu, diferente. Se fai bo tempo, diz que ya anda dando voltas a cabeza nun pantalán. Pois eu quero casar no medio dos barcos. Quen nos verá ali encima do pantalán? Si quiero, mete o anel. Se non chove, que ojalá que non chova, pois ali estaremos. O peor é que non sei nadar. Es una pena, no sé nadar. Eu, como son atípica e me gusta todo atípico, eu quero que Javi me espere coa miña filla no colo. Home, vou esperar con Claudiña porque con quen se non. Cando ve miña sogra, miña nai, todo é contos pa ela, non sei contos pa ela. Na boda renova. Tireu da casa para que entra a roupa da nena. Tu comprends tous mes silences, chacun de mes petits moments d'absence. Claudia é un terremoto. É moi extrovertida, unha nena moi sociable. Non se queixa por nada. Solo chora cando ten fame e punto. É única, non? Eu teño 2 fillos máis, pero a verdad que esta chiquitina me callaba a primera. Vanessa é mamá, de 3 críos. Sí, teño 2 nenos da miña anterior relación. Casei con 17, tuve a miña nena con 18 anos. E os 2 tiñamos moi claro que queríamos unha maternidade e unha paternidade xoven. E bueno, foi a mellor decisión que pude tomar na miña vida. Eso sí que nunca me arrepentirei, jamás. Ahora que chegou Claudia, quero vivir un pouco máis cercana, dado que co meu traballo dos outros nenos perdí moitas cousas, como foron a comunión dos dous. Certos momentos nos que unha nai ten que estar, non? Entonces non quero volver a perderme nada, non quero volver a cometer os mesmos fallos, porque para min son momentos irrecuperables. Cada momento que vives ao lado deles nunca máis va a volver, o sea, son cousas que non podes repetir. Entonces non me perdonaría vivilo novamente. Sale el sol en mi ventana si estás a mi lado. E algo así que se esa camisa con braguín. Non me convence a parte de abaixo. Pero esa é moi bonita.
Ti de moda non entendes nada, desde logo. Non, non. Definitivamente non. E se buscamos un complemento, eu creo que vestido ten... Pode ser que algo se espere, pero polo que me contou creo que non vai moi encaminhado, eh? O outro día, para arrancar o ordenador e encender a pantalla, se leu ali a letra dunha canción. Letra de canción tal, con acordes de guitarra. Este home non se lle pode dar unha sorpresa. A canción é unha de Alejandro Sanz, que se chama Si tú me miras. Eu non sei como fai, onde rebusca e onde non rebusca. Ai que te pillé. Non sei, ou me espía, ou xa non sei o que fai. Te vi, te vi, te vi. Eu creo que ele vai quedar un pouco abraiado porque nunca me escoitou cantar esa canción. Esa canción canto eu, porque lle gusta moito, tal, bueno, en fin. A canta moi ben, pero vou a preparar tamén unha versión mellor que a que fai ele. Si tú me miras, si tú me miras, te enseñaré a decir te quiero sin hablar. Javi merece esta sorpresa e merece moitas máis. Me axudou moi a fondo nun tema moi delicado e que moita xente nin sabe o que é a fagofobia. Estuve en casi 6 anos sen comer sólidos. Todos os días en Santander íbamos a unha terapia ali, que tiña que ir comer todos os días ao hospital. Mandaban tomar un potito de bebé, por exemplo, sen restos, pois así un día ao día seguinte me complicaban con un pouquiño máis de resto e así. Pero a verdad que non iba mellor, non era capaz de mellorar. Pero afortunadamente, fíxate, os problemas como veñen, hai veces que así se van. Si hai apenas 2 semanas e media, podo dicir moi contenta que se acabou a fobia. Eu non o creía. Cando me dixo, mamá, Vanessa come. E como foi? E me dixo, por favor, podrías mir facer unhas patacas fritas e un par de ovos. Eu, Javi se portou de 10 non, de 20. Él estuvo sempre comigo, ao meu lado. Bueno, o meu fillo facía todo o que podía. Se tiraba media hora mínimo polas mañáns exprimindo zumos. Si zumos, batidos... Que iso di moito da persona que tes ao lado, non? Porque está nas boas e nas malas. María en falta 2 vidas para agradecerlle todo o que fixo por mí. É moi boa persona e é co que me quedo porque as personas é o que vale a larga, sabes? La injusticia, ya verás que son más grandes nuestras ganas de luchar. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? Eu son Javi. ¿Qué tal? Outro día fun collerlle unha sorpresa a Vanessa para regalarlle as alianzas como as que tiñamos xa non están, pois houve que pillar unhas novas. Javi non creo que teña nada para a boda. Non. Alguna sorpresa seguro que ten. É moi bo, pero é un pouco toxo. Javi non é nada detallista. Pero nada, Pois un ramo de flores, un que sei, un algo, un cariño. Non quero nada así, nin moi gordo, nin moi ancho, nin moi fino. Non, nada exagerado. ¿Con algún debuxo así? Gústame esta, Por exemplo. por exemplo. Meu dedo. Vale, nada, eso pediríamos, ¿vale? Este é o estilo tamén. No, ese non Este me estilo convence. xa nada, non? No, Pero que este, así máis. que xa lisiña, incluso. Sí, o mellor, Grabadiño. sí, para o grabadiño, mellor, Efectivamente. quizá mellor iso. Simples, unhas alianzas de prata, lisiñas, para imitar un pouco as que tiñamos en antaño, como as tiñamos tamén así grabadas por fora, mandei grabalas por fora tamén. Vale, Javi, ¿le poníamos a fecha? A fecha pondríalle o día que nos casamos, a Sí. primeira vez, Dime. que foi o 21 de outubro de 2011. Sí. E pondríalle esta fecha, que é cando renovamos. Cando nos casamos a primeira vez había unhas alianzas, pero bueno, dende que fomos no viaxe que fixemos pa Cantabria, ali quedaron. Foi unha cousa moi triste. Te imagínate ter que vender as alianzas da túa boda para poder, comer. Moita tristeza. Tanto a Vanessa como a min o que máis nos invadía era a tristeza de decir, madre mía, que estamos facendo, non? E para min tiñan un gran valor sentimental. Moi doloroso. E moita tristeza. Para min non era vender uns anéis, era estar vendendo unha parte de min. Eu sentíame mal, sentíame moi mal.
Temos salud, a familia está ben, bueno, pois xa está. Non hai que mirar atrás e facer ferida, non vale a pena. No hay error que me resigne. E ora para a túa, iría o nome... O mesmo, pero con Dela. Vanessa. Vanessa. Con 2 S. Perfecto. No momento que diga, oye, os anéis, sacalos eu, están aquí, chimpón. Ela, como? Aquí. Mas se poñer, vamos, dando chimpos de alegría, igual que eu, que tamén estou moi contento por ello. Calquer cousiña? Aí estamos. Graciñas. Graciñas. Gracias, Hasta logo, boa tarde. Hasta logo, chao. Y déjame ser toda la vida. Outro día estuvemos no Salón de Belleza de Ana Mancebo e sale super relaxado, unha cousa que creo que non pode faltar tampouco na vida de un e máis, no meu caso, unha vida tan pim pam, pim pam, pim pam. Vamos a empezar a desmaquillar e contasme un pouquiño como te cuidas. Pois normalmente fago 2 esfoliacións a semana, hidrato todos os días, bueno, tampouco... Limpias todos os días, mañana e noite, verdad? Sí. Tes a piel un pouco reseca, así un pouco levantada nas camitas. A esfoliación é suficiente con que a fagas unha vez cada 3 semanas, vale? Tamén teño unha mala manía que a veces, cando chegamos a actuar, pois, dormo a veces maquillada, é un pecado. Ese é un pecado mortal. Sei, non, pero ás veces o cansancio pode. Xa. Ti maquillaste todos os días, verdad? Generalmente maquillo bastante, sí. Pois mira, ti que eres rubia, tes os ollos clariños, cando entraches viñas co ollo moi maquillado en negro. Ten que che quedar precioso a piel natural, máscara de pestañas, aí sí canta queiras. En lugar de utilizar un labial tan llamativo para o día a día, un gloss, para que che den ese toque de vida na piel. Un gloss e tiramillas, Pois agradezco moito o consello. Lo digo sempre, Vanessa, non te maquilles tanto, non te fai falta. Pero non é maneira. Me preocupo moito por a estética e me cuido moito porque, dado nos mundos que traballo, pois é completamente necesario. Entonces, eu son partidaria de que se podes cambiarte nesta vida, pois que te cambies, porque na outra non te vas cambiar nada. Sí, operou a nariz, operou o peito. Eu, en principio, totalmente contrario. Pero teño que rectificarme nas miñas palabras, porque unha vez vin o resultado final e ahora vexo fotos do antes e fotos da hora e digo, pois, está ben, todo ben feito. Se queres que che sexa sinceira, me gustaba máis coa nariz de antes. Nunca me gustou, era algo que me causaba como un rechazo hacia mí misma, o sea, hacia mí misma, como inseguridade, podría definilo. Ai, que a xente me mira por nariz, que che va a mirar por aí? A ver, un poquinho grande, como podemos terlo como teño eu, tal, pero bueno, unha cousiña... Tampouco era nada exagerado, nin do outro mundo. Hai moita xente que está a favor ou que está en contra, pero bueno, eu creo que cada un é libre de facer o que queira co seu corpo e se ti te vas a sentir mellor e vas a estar máis seguro de ti mismo, eu creo que son uns cartos moi ben invertidos. Como te notas a piel? Máis tersa, máis... Fresca? Sí, moi fresquinha. Mira, botalle unha ollada, a ver que tal te ves. Moito máis hidratada. A descamación toda desaparecido. E incluso nos labios parece que a mascarilla tamén fixo mellor. Más hidratadito, Sí. Javi, ti que tal? Estás por aí? Eu estou de maravilla. Parece que levas un dedazo hoy. Manos de santo, pero total, o sea, esas mans non son normales. Xa lle dixen eu, esas mans hai que poñelas ali nun museo. Outro día fun coa miña nai, ali a tenda de Fernando, ali a elixir o meu traxe. Vou a casar de novo coa miña muller, ela estaba buscando un traxe para a boda. Bueno, yo te aconsejaría que te casaras de chaqué. Es una de las prendas más elegantes para caballero y si tu novia es muy elegante, pues estarías a la altura. A primeira idea que me pasou, dixen, chaqué. A min me sona eso a pianista este de ópera, o chaqué cando chegan e lle dan así a cola para atrás e se poñen ali no piano. Y unos tirantes. Y podemos empezar cuando quieras. Pois veña. Como vai Javi vestido de boda? Nin idea.
Non teño nin idea de como vai ir Javi vestida a boda. Eu vexo máis así con un pantalón de traxe, tipo traxe americana, cunha camisiña. O meu marido é moi bo, pero ahora o gusto para vestir... Carmen, vamos a ver cómo va la cosa. Estoy preparada. Vamos allá. Javi, vamos. Uy, qué guapo. Ole. Qué Muy bien. guapo estás. Estás Muy bien el pantalón. muy guapo. Planchado, Bien, bueno, ahora unos tirantes O hábito non fai ao monxe, pero para sujetar bien. axudar, axuda, non? Claro, algo sí. Y con esto ya, yo creo que ya te puedes Estás casar guapísimo. cuando quieras. ¿Te gusta, A Carmen? mí me gusta, me encanta. Pues yo creo que va muy elegante también. ¿Verdad? Sí, Muy señor. elegante. Parecía un actor de cine, o meu fillo. Ai, Dios mío. Ten un ollo clínico, o Fernando, Clavoume, chapó. Parece que cada vez que o ves máis guapo, lle quero mellor. Non nada, terei que andar de traxe todos os días, ó. Dirías? Pero quero chingala. Ben, toma. Por miña nai xa o levaba posto. Que me vei polo medio do borrón, a vi con chaque. Levantouse vos ás 6 da mañá, que había ver. Merecía a pena ver. Ya lo ir a veo. ver. Teño que decir que con miña nai sempre tuve unha relación estupenda, non? Sí, teño moita unión, el e súa nai, a verdad que sí. A falta do meu pai, claro, une máis porque unha vez lle falta unha pata ao banco, pois, claro, hai que buscar algo donde apoiarse, non? É que é mellor donde apoiarse senón nos teus fillos. Gracias, estaba Javi na casa. Entonces, foi unha axuda moi grande para mí. Meu pai faleceu hai, canto, 10, 11? 11 anos. 11 anos. Pero bueno. Son cousas así. A vida foi unha morte dura e tal. O pai sempre foi unha persona moi presente na súa vida e un referente. Javi sempre di que o que é gracias ao seu pai. Me enseñou moitas cousas, me deixou... A mellor non, a diferencia de outros pais, non me deixou herencia de diñeiro, nin de fincas, nin deso, pero me deixou outras herencias que vou levar sempre aquí. Esas, ao fin e ao cabo, casi valen máis que as outras. Eu desíxolle que sea moi feliz coa muller e coa súa filla e que sean felices. Eso é o que lle desexo. Vale. Moi bien. Cuando digo que te quiero, digo la verdad, que eres todo lo que anhelo, mi felicidad. Hola, chicas. Hola, Inés. ¿Qué tal? Ben, imos a la mira, presente a Vanessa, que é a noiva de hoxe. Vanessa Loli. Un placer conocerte. ¡Qué guapa! Gracias. Vamos a vestirte estupendamente. Hoxe tocou a proba de vestido de noiva e estou estupendamente acompañada de unha gran amiga profesional como é Inés. Como ten que ser a boda do ano, eu teño que ser a noiva do ano, e non pode ser menos. Entonces eu chamei correndo a Inés e lle dixe, mira, tes que ser a miña estilista, tes que axudarme, porque eu necesito que sesas a miña da madrina e me poñas como unha princesa de cuento. Xa non é a primeira vez que se viste de novia, vamos a buscar algo especial, algo distinto, e aquí en esta tenda teñen pues prendas exclusivas, o sea, marcas que solo teñen para Galicia aquí, entón temos que vir sí ou sí a Boiro. Eu creo que sería probar, ver un pouquiño o que falaba antes, como este é un crop top. Sí. Animaste a ir a que pode ser un tipo de Podría boda. ser, sí, unha A ver, con este corpo, sí, vai creo xuntar que todo ben, sí. non vamos a ter ningún problema. Podemos ir moito máis marcada, vale? Con un vestido totalmente liso e este ano as espaldas son preciosas, marcando un poquinho a silueta. Sí, a miña espalda me encanta que sabes tapar un poquinho por diante e máis por... Efectivamente. Este é outro crop top. É unha falda, é un vestido super elegante. Perfecto. Entonces, eu entraría ao probador e probamos 3 estilos, polo menos, ou 4 diferentes. Vale, me parece estupendo, Loli. Vale, Espera, pues, únicamente vai miña nai, pero quero darlle unha sorpresa. Entonces, hasta que o tengamos decidido, non a vamos a chamar. Perfecto. Perfecto. Pois nos vamos probando. Imos, vale. Vamos para ali.
non sei como te vestí. Eu o beso divino, é maravilloso. Vale? Pero, levei un pero. Vanessa iba a decir un pero, Loli, este non é o elexido. Si estou guapa, pero, no momento que dis un pero, dis, fora, este non é. Dinos, que sensación tes con este vestido? A ver, mírate, que A tal? sensación é de princesa de Frozen ou algo así, unha cousa. Este tamén ten un pero, Vanessa. Sí, bueno, ten un pero, sí. Ten un pero. O que era tipo body era moi bonito. O que pasa é que como utilizo bodies no meu día a día de actuacións, pois non era nada fora de serie para min. Eu creo que vamos a moldear a súa figura. Con unha peza sola. Vamos a aportar un poquinho de luz. Sei do que me estás falando. Eu creo que xa sei cal é o seu vestido. Despois de haber probado estos, eu creo que temos o teu vestido. Eu vexoche preciosa, Vanessa. Estás... Dime o que sintes. Porque eu estou me poñendo no nerviosa. estómago como se estuvese enamorada. É unha cousa espectacular. É o vestido, é o vestido. E de repente, esa luz, ese brillo, é un algo. O sea, eso notase no estómago, é algo. Sale de adentro e dis, é este. A luz que che dá, o sea, a luz que tes con este vestido, non tes ningún que probaches. Eu vexoche preciosa, pero... Nótalo, ti nótalo. Telo que sentir ti. Eu sinto que é o vestido que necesito. O vestido ten que ser ben bonito. É secreto sumarial. Non hai maneira de que nos conte nada. Non me dixo nin media de como é o vestido, pero, bueno, o vestido é espectacular, o vestido é moi especial. Imagino que irá moi exuberante. Cando fui da outra vez iba moi ben, e agora o vestido dice que é máis bonito aínda. Bueno, Loli, vamos a deixar sola, vamos a salir Ese nós. momento madre e hija que me emociona. De sorrir, porque, bueno, ela ahora mismo non está a pasar por unha boa etapa da súa vida, e entonces, bueno, todos temos momentos baixos, bueno, aquí estamos os que os rodeamos para axudarlle. Van está moi unida a súa nai, porque, bueno, foi quen a criou. O pai marchou e non se acordou máis de nada. O día que te casas, non? Que non te leva o teu pai ao altar, son cousas que extrañas ás veces, pero bueno, me paro a pensar moitas veces e digo, bueno, se el tampouco quere estar, eu non me vou a molestar en buscalo. O sea, me molestei en buscalo no seu momento, non vou a buscar unha segunda vez. Pois ela mesma se marcou un Paco Lobatón. E lle preguntei a miña nai, non quería decirme o apellido do meu pai, baixo ningún concepto, non quería que supese del, entonces un día que acabrei, me dixo, pois mira, o teu pai se apellida Cebei. Veña, vamos, a buscar. Busquei a través de Google, me iniciei unha búsqueda e eu atopei. Fun a León a coñecelo. Me dixo que foi moi emocionante, que foi moi bonito, patatín, patatán, pero... Non supe nada máis del, non me veu a boda, non quiso saber nada. Entón, para mí, realmente, só tampouco un pai. Teño claro que se me molesto en buscar unha persona, esa persona non se molesta en manter un contacto coa súa filla, pois, se soa a súa filla, cando soa a súa filla non se molesta, pois eu, chao. O día da boda me imagino, pois eso, que vai ser único, que vai ser a boda do ano. Que sea bonito, que estén contentos, que sean... moi ben. Teño ganas de que chegue, de disfrutalo, de relaxarme e de que pase, xa. Eu no futuro imagino os velliños, os dous tirados no sofá facendo payasadas. A ver, eu imagino como son agora, pero un pouquiño con máis anos. Pero al final me da igual. Pois chegou o gran día, hoxe me sinto cunha mezcla de emocións, un pouco todo, non? Ao mellor non tan nerviosa como esperaba, pero me sinto rara, teño unha sensación extraña. Hoxe tocou madrugar pa peluquería tempraniño, a poñerse a punto, hai que pasar por chapa e pintura un poquinho. Javi está tranquilo, seguro. De momento está tranquilo, de momento. Se vai poñer nervioso cando me vexa. This ain't enough, might be too much, maybe we're just foolish now. Chegou o gran día da boda, os nervios están perfectos, Por lo menos agora, ao mellor cando chegue ali xa
distinto. Pero ben, me atopo contento, cansado, contento porque é o gran día, cansado por todo o tema dos preparativos, que non se olvide nada. A noite paseina, vamos, estupendamente. Chegamos os dous, caímos en cama e fritos. Pum, estábamos cansos, a verdad. Break your pretty heart to pieces, give us time to see what we could be. Even if we choose to leave it high, selfish, so be it. Están guapísimos. Sí, che gusta de verdade, entón? De verdade, sí. Gustame moito. E agora metes que axudar co cinturón, que che parece, sí, Paco, polo cual? Temos de votar, muller. Vamos votar. A ver que lle parece a Javier. A ver. Vamos a ver. Vamos. A miña nana vexo moi guapa. Vexo para que o meu fillo leve unha sorpresa. Estou contenta que sean felices, que estén moi contentos e que leven a súa vida moi feliz. Eso para min é unha felicidade. Bueno, ti xa sabes que eu che quero porque sempre que, bueno, te necesitamos, pois estuveches aí para apoiarnos e, bueno, ti sabes perfectamente, non todo o importante que eres para nós, non? Sí. Non queres chorar, ao final vai chorar. Sempre acaba chorando. No, no. Ao final non foi tan fácil vestirme solo como pensaba, Tuvo a súa complexidade, aquí o tema dos puños, cos xemelos e tal, bueno, pero ao final aquí estamos. Estou como un diquín. Vane vai quedar contenta. Flipar non creo, pero vai quedar contenta. Nestes momentos pola cabeza se me pasa, pois, como estará Vanessa, como virá vestida, como será o vestido. Ao final, nada, non tuve ningunha pista. Se pudera falar agora con ela, lle diría que, evidentemente, que a quero moito, que é a muller da miña vida, que, vamos, que ton deseando renovar os votos con ela hoxe e pa sempre. Agora, se pudese falar con Javi, pois diría, bueno, pois que o quero moito, que estou moi contenta de casarme novamente, e de ver a nena, tamén. Moitas ganas de verla. Hola a todas y a todos, emocionados como la primera vez os veo. Hoy renováis ese compromiso con el que iniciasteis esa vida en común. Por lo tanto, hoy es el momento idóneo para festejar ese tiempo compartido y todo el que queda por llegar. Y para que así sea, procedo a preguntaros. Vanessa Bouza Manivesa, ¿quieres renovar tu compromiso de boda con Javier Mouzo Ozón y continuar compartiendo tu vida con él? Sí, quiero. Javier Mouzo Ozón, ¿quieres renovar tu compromiso de boda con Vanessa Bouza Manivesa y continuar compartiendo tu vida con ella? Sí, quiero. Llega el momento de que intercambiéis las alianzas. Unas alianzas que él trae para, bueno, sorprenderte en este momento tan importante de vuestra vida. Traíame preparado para ahora, xa non sei se podo decir. Espero pasar 5, 15, 20, toda a nosa vida xuntos, que estemos ben, con a nosa nena, con a nosa familia e nada máis. Como vendemos as nosas alianzas por esa desgracia que tivemos, pois
Pois é o momento de volver a ter ojos de cara. Así que, si me permite... Pero está toda a miña vida contigo e moitas máis ides criando. A ceremonia pareceu moi maravillosa, estupenda. Que é unha parella, penso, de película, non? De cine. Estaban moi guapos, moi ben, moi felices, viron moi contentos. Impresionante. Bueno, xa foi vela baixar pola pasarela e quedei aparvado. Eu me sentía, non sei, es que non sei como definilo, era algo inexplicable. Tes que vivilo para saber o que é o momento, non? Cando lle regalaba as alianzas foi moi bonito. Penso que non sabía nin que decirlle. Me rompeu porque foi moi duro para min. Están moi enamorados. Eso é o que me enorgullece a min. Faltou miña nai porque, bueno, miña abuela se puso enferma, entonces, pues bueno. Pouca xente tuveron, pero, bueno, para ser felices non fai falta moita cantidade de xente, É feliz moi igual. Nai quixemos darlle unha homenaxe por motivo de que, bueno, ela tamén sempre está tendéndonos unha man, non? Si, hombre, deron unha foto dos tres, que emocionei un pouco, gustoume moito a foto. Vanessa cantoulle unha canción aí ao meu fillo. E gustoulle, claro que lle gustou. A mí me parece un momento moi bonito, moi romántico, é moi vane, moi vane. É moi sabido. É moi sabido, además. A ver. Bueno, tens que sentarte aquí. Hai que me va a facer un striptease. No, ainda moi cedo. Qué fácil decir te quiero cuando estamos solos. Lo difícil es saber cuando escuchan todos. Si tú me miras, te enseñaré a decir te quiero sin hablar. Mientras tengamos nuestras ganas de ocultar. A Javier tamén lle cantou unha canción. Sí. Estuvo moi ben. Non chorei porque sempre choro. A mí me canta... Bueno, que bueno, Javi xa está choro. Pero se me canta xa, bueno, xa me desmonta completamente. Palabras de un lenguaje nuevo que he construido para nosotros, para el amante perseguido que tiene que esconder su voz. No noso baile hubo de todo, hubo risas, mirada de complicidade, bicos, un pouco de todo, un pouco de sensacións de todo. Notase a complicidade que se queren de verdade. Bueno, pois pues desexo non 5 anos, sino moitísimos anos de felicidade, que se queiran moito, que teñan moitísima sorte e que teñan un traballo na vida que é moi importante e ojalá
Pois dentro de 20 me chamen para facer as bodas de plata porque estarei encantadísima de oficialas. Gabi, eu quérote porque eres o home da miña vida, porque cada día me demostras a diario non sei que decirte, porque sabes que se quero moi. Vanessa, eu quérote porque eres a miña muller, porque eres a nai da miña filla, porque eres a miña confidente e porque eres todo. Eso xa o sabes. Como todo aboao, como toda aboa, Ele o acertado, había algo que tiña dentro. fun o teu David Copperfield. Es lo más bonito que he escuchado nunca. Ai, eso é verdad. Non quero chorar. E ben, amigos, hoxe en Jallijeros Pachanjeros destaparemos os lados máis oscuros das orquestras. Esto velo así un rato está ben, pero é un pouco cansino así. Pero aquí na tele solo me van a ver unha hora. Que hai despois das comidas da vermú? Eu non sei, perdí o fío. Cotizamos todos os días, sí, no? Lo borramos eso. Por ti yo he roto las pruebas del amor. Ole. De aquí a Hollywood. Ao bar de enfrente, que se chama Bar Chechus, e nada, intentaba manter unha Un conversación saludo con por él. Barcheros. Vendo ropa. Yo te la vendo. Así consigo este tipo que yo tengo. Chip para mí, chip para mí, chip, chip, chip para mí, chip para mí.